Ben, eu vou falar da peripecia vital de Paz Andrade, centrada sobre todo na súa infancia e na súa adolescencia pontevedresa, e máis especialmente na etapa viguesa, nos anos 20, con algunhas referencias tamén aos anos 30, intentando explicar como el se move nese contexto cambiante, conflictivo, da sociedade galega e das cidades nas que vive. Interésame como un pontevedrés lerezán, para ser máis exacto de nacemento, pois se trasplanta a Vigo e se converte nun motor dinamizador da cultura, do xornalismo, da política, para Vigo e para Galiza. Por lo tanto, partindo desa orixe familiar, desas raíces lerezás, nunha familia de grandes propietarios, dominaban prácticamente toda a parroquia, desde o que é todo o entorno da Estrada da Coruña ata o Burgo, ata os terreos onde despois se construiu o estadio de Pasarón. El mesmo, según unha noticia que publicaba recentemente a revista Cedofeita de Lérez, unha grande revista dun colectivo cultural desta parroquia que lle rende tributo permanentemente a persoas como Paz Andrade, falaban de que el mesmo na súa adolescencia foi directivo do Lérez Club de Fútbol e mesmo do Pontevedra Athletic Club, que é como se chamaba daquela o club, o Club Pontevedrés, que xa empezou a xogar neses terreos de Pasarón, alugados inicialmente, despois vendidos pola familia Paz. O seu avó, Francisco Paz Cochón, foi concelleiro do Concello de Pontevedra, primeiramente do Concello de Alba, ata que no ano 68 este concello é integrado no de Pontevedra e Lérez pertencía ao Concello de Alba. A partir dese momento, Paz Cochón exerce como quinto tenente de alcalde, por lo tanto, forma parte do goberno, ata a súa morte no ano 1902. E inmediatamente despois, como se fose unha sucesión, aparece como concelleiro o seu fillo, o pai de Paz Andrade, Manuel Paz Torres, que tamén herda o cargo de quinto tenente de alcalde polo distrito de Alba. Esas raíces no Lérez do agrarismo, onde nace o primeiro movemento colectivo agrarista de Galiza, a Sociedade de Agricultores de Lérez, fundada en 1896, e nese Lérez, xa digo, do fútbol. Entón, esta é a cidade, esta é a parroquia na que entra en contacto coa vida, cos estudos, coa actividade xornalística, coa política, Paz Andrade. En relación con Paz Andrade e coa prensa de Vigo, tamén me interesa, e que falarei algo ao respecto, comentar da vida de outros dous pontevedreses, cunha participación tamén extraordinaria na vida cultural, política e xornalística de Galiza, da preguerra, nun caso tamén despois, que neste caso eran dous pontevedreses de Mourente, tamén moi vinculados ao xornalismo vigués dos anos 20 e 30. Eles son Manuel Portela Valladares e Enrique Heraclio Botana. Portela Valladares, todo o mundo coñece a súa trayectoria vital, tan cambiante, tan complexa, tan conflictiva, e Enrique Heraclio Botana era medio irmán de Portela Valladares e foi o gran dirixente do socialismo vigués dos anos 20 e 30. Falaremos despois algo máis destas biografías. E eu creo que non é casual que estas persoas nacesen nas parroquias nas que naceron, porque eran realmente grandes viveiros de compromiso social, de compromiso político, por esta vinculación que dixen co agrarismo e tamén polo seu dinamismo social, polo seu compromiso tamén co movimento obreiro, co movimento socialista, comunista, anarquista daqueles anos. Para entender un pouco en que contexto se move Paz Andrade nos anos 20, a mí gustaríame facer un pequeno percorrido pola historia das dúas cidades. Esta idea de comparar a historia das dúas cidades
Veme un pouco por esta cuestión un pouco manida, non, da rivalidade localista entre Pontevedra e Vigo. Eu vou un pouco contrariar esa tese, por menos en parte. E veme tamén pola lectura dun artigo que se titula Dúas cidades diferentes en case todo, pero iguais nos vicios. Este artigo establece unha comparación entre Santiago de Compostela e Vigo. Di a autora, que se chama Herminia Pernas, que son dúas cidades diferentes en case todo, pero iguais nos vicios. Eu non vou falar de vicios, porque en todo caso estamos nunha categoría moral, tampouco vou falar de virtudes, vou falar un pouco do contexto social, do contexto político, no que nace, digamos, a profesión xornalística Valentín Paz Andrade. Entón, eu creo que a evolución das dúas cidades desde mediados do século XIX ata os anos 30 do século XX é moi semellante, nas grandes liñas, podemos decir, do que se podría chamar a historia burguesa, non? Da clase dominante neste momento, é moi semellante, non? En canto aos cambios políticos sociais que se producen nesta época, que son prácticamente iguais en todas as cidades galegas ou españolas, tamén nas transformacións urbanas, con esa idea de apertura das cidades, derrubando as murallas que son o símbolo do antigo réxime, expandíndose cara fora dese recinto pechado, e tamén na dominancia política dunhas élites, dunha élite de burgueses, de propietarios, que teñen intereses comuns, non? E, polo tanto, comparten os mesmos intereses en Pontevedra e Vigo. Incluso comparten, en moitos casos, os mesmos negocios, non? E aí vemos a Riestra ou os grandes próceres locais de Vigo nas mesmas aventuras empresariais, non? Nese momento, a diferencia entre política e negocios era absolutamente inexistente e era moi habitual que os cargos políticos estivesen en todos os grandes negocios que había naquel momento, tanto no que ten que ver coa industria ou que ten que ver cos grandes equipamentos e servizos que se construen nas cidades nesa altura. Eu creo que o mellor exemplo desa equiparación en canto ás élites son dúas figuras que son, digamos, os representantes elexidos, digamos, vitalicios, tanto en Pontevedra e Vigo, polas dúas circunscripcións electorais que son Vincenti, en Pontevedra, e Urzaiz, en Vigo, que están prácticamente 40 anos como representantes nas Cortes españolas, non? Os dous inicialmente pertencentes ao Partido Liberal, aínda que Urzaiz despois cambia para o Partido Conservador, cousa que tamén era, por outro lado, moi habitual. En todo caso, esas familias obedecían todas aos patróns políticos que nesta altura chamábanse Montero Ríos ou Riestra. Tamén podemos falar dunha semellanza en canto aos movementos políticos alternativos, non? Que se desenvolven nesta época, sobre todo a finais do século XIX, no período previo á República, a Segunda República, pois o republicanismo, moi dinámico na Pontevedra de finais do século XIX, tamén en Vigo, o agrarismo, o socialismo, o comunismo, o anarquismo ou o galeguismo. Evidentemente, tamén hai diferenzas na evolución das dúas cidades, e despois pararémonos un pouco nesta cuestión, que teñen que ver fundamentalmente coas oportunidades que lle crea a Vigo o seu emprazamento estratégico á beira do mar. Se Pontevedra tivo a súa grande época de esplendor, como sabemos, non? Nos séculos, finais da Idade Media, no século XV, no século XVI, mesmo no XVII, non? Que foi a principal cidade de Galiza, foino precisamente pola súa condición de cidade litoral e cidade volcada na pesca e no comercio, non? E podemos dicir que hai un relevo nestes momentos, se pode dicir, despois de tantos séculos, non? É Vigo a que vai asumir este papel de centro dinamizador das actividades empresariais relacionadas coa pesca, relacionadas co comercio, relacionadas coa migración, e, polo tanto, prodúcese, digamos, unha explosión demográfica, unha explosión tamén económica que vai facer que Vigo teña un crecemento espectacular neste período, non? Con moitos conflitos tamén derivados deste crecemento rápido e dese crecemento do que se benefician, sobre todo, esas élites comerciais e empresariais.
Tamén no mundo cultural podemos falar de grandes diferenzas. En todo caso, vou facer unha referencia tamén a algúns conflitos derivados precisamente destas evolucións diverxentes dunha cidade como Pontevedra volcada na súa condición de capital provincial e, polo tanto, cunha estrutura social e económica moi centrada na actividade administrativa, na actividade da capitalidade e tamén no comercio, mentres que Vigo emprende, como é sabido, outros camiños que a levan con esa forza, con ese dinamismo ao século XX. Un dos conflictos, ademais do tema da capitalidade, que dou lugar a acontecementos un tanto rocambolescos, entre eles unha toma militar de Pontevedra por parte das forzas de Vigo no ano 1840, ou outro ainda máis estrambótico, que foi a proposta da clase dirixente burguesa de Vigo de separarse da provincia de Pontevedra e pedir a súa integración na provincia de Ourense, que se produce no ano 1844 a raíz dunha polémica arredor do Lazareto de San Simón e do Lazareto de Tambo. Esta foi un lugar precisamente que terá moito protagonismo no século XX xa, nos anos 30, como veremos máis adiante. Esas illas de San Simón e San Antón que acollían desde o ano 1842 un lazareto que, segundo moitos historiadores, foi unha das grandes fontes de expansión e de dinamismo de Vigo. Pontevedra tamén aspiraba a ter ese lazareto, conseguiu telo nos anos 50 en Tambo, e esa polémica dos anos 80 é porque Vincenti fai unhas xestións en Madrid para pedir o peche do Lazareto de San Simón porque consideraba que non reunía as condicións higiénico-sanitarias adecuadas e, no fondo, había un último intento de Pontevedra por conseguir ese, privilexio de ter o Lazareto para toda a costa galega. Hai outros conflictos, pero eu vou entrar xa no que é a análise desta evolución das dúas cidades. Como dixen, no caso de Pontevedra, cun crecemento moi pausado, moi lento, por esa condición de cidade, estática, de cidade administrativa, e ese despegue meteórico de Vigo, sobre todo a finais das últimas décadas do século XIX. Non sei, aí desde a distancia se pode ver, en todo caso, vese máis ou menos. Ese é o plano de Pontevedra dos anos 50 do século XIX. Como vemos, hai unha zona máis escura que corresponde da Pontevedra urbana, non da cidade. Aquí non aparecen case o Burgo, son unha pequena zona do Burgo, que non sei onde está o... Esa zona máis escura que se pode ver aí corresponde ao centro histórico, ao núcleo histórico da cidade, o que hoxe aínda o centro histórico, cambiou pouco desde aquela, e o resto son os arrabaldos da Moureira, e xa no outro lado do río, aí no outro lado da ponte do Burgo, vese un pouco o barrio do Burgo, que é o principio máis alá, a parroquia de Lérez. Se comparamos este plano de mediados do século XIX con este outro plano que corresponde á Segunda República, veremos que realmente Pontevedra cambiou moi pouco. Só podemos falar desa expansión fora das murallas que dá lugar á creación da Alameda, á creación do edificio do Concello, tamén do edificio da Deputación, ese, ensanche nobre que ten a cidade a finais do século XIX, que curiosamente é obra dun gran arquitecto vigués que se chama Alejandro Rodríguez Sesmero, que estivo como arquitecto de Pontevedra nunha auténtica época dourada do urbanismo e da arquitectura da cidade, na que se crean, ademais de ese gran espacio que é a Alameda e as Palmeiras, que despois se chamaron xardíns precisamente de Vincenti, en homenaxe a ese deputado vitalicio, e tamén a construción de outras infraestructuras, entre elas as redes de abastecemento de auga ou o mercado.
Aí aparece tamén xa, cara na estrada de Ourense, nunha rúa que se chamou durante moito tempo a Rúa do Progreso, que se chama Benito Corval, aparece xa, cara ao leste, o hospital e tamén o campo da feira de gando que hoxe a Praza de Barcelos, non? Ao lado da horta do convento de Santa Clara. Pero realmente a cidade cambia moi pouco ao longo de 70 anos, non? En cambio, se comparamos esta evolución coa da cidade de Vigo, vemos aí no plano que corresponde á mesma época, a mediados do século XIX, que o anterior, porque é obra do mesmo autor, de Francisco Coello, para o Atlas de España e sus posesiones de ultramar. Vemos aí o núcleo histórico de Vigo, non? O recinto aínda amurallado pola parte baixa do Monte do Castro, fortificado arredor do Castelo de San Sebastián e da Batería da Laxe, e arredor prácticamente non hai nada, non? Esta era o Vigo, digamos, histórico, o centro histórico que, ao longo deste período de tempo, pois quedou acantoado, quedou nun lugar absolutamente secundario e perdeu a súa función histórica, non? Co derrubo das murallas, coa expansión da cidade, pois chegamos a, esta sería a imaxe correspondente a ese Vigo de finais do XIX, onde xa vai medrando pola liña da costa cara á zona leste da cidade, e chegamos xa, despois veremos imaxes do Vigo dos anos 20 e 30, xa cunha cidade plenamente desenvolvida e cun cambio radical con respecto a esa vila original, non? Esta é a Pontevedra que medra a finais do XIX grazas a ese deseño de Rodríguez Sesmero cara a zona oeste, non? Cara o que é o espazo da Alameda, diante do Concello, a praza do Concello, e o edificio da Diputación que temos aí no lado esquerdo. Unha cidade na que o centro histórico e os espazos do centro histórico seguen a ter o seu protagonismo, agora xa nos anos 20 do século XX, con eses grandes edificios que se construen tamén unha estética, podemos considerar modernista, non? Na Praza da Ferrería, ou no caso da Praza de Méndez Núñez, non? Esta é unha imaxe aérea que nos dá un pouco a idea desa cidade que vai medrando aos pouquiños, non? A partir dese centro histórico, un centro, en todo caso, que segue tendo un grande protagonismo. Mentres Vigo despega con grandes edificios que se construen a final do século XIX, nesa zona leste de expansión da cidade, unha cidade que medra moito, xa digo, con estes grandes edificios que construe, que manda construir a burguesía viguesa para demostrar o seu poderío, o seu estatus, o seu rango, non? Obras que se encargan a arquitectos como Genaro de la Fuente ou un arquitecto que se trae expresamente de París para construir edificios na estética parisina, non? Dos grandes bulevares parisinos como é Michel Paquevich, non? Este é o Vigo que medra neste momento, finais do século XIX, principios do século XX, con ese dinamismo industrial, con ese dinamismo comercial, e un Vigo que se enfrenta a grandes conflictos derivados deste crecemento desmesurado e vertixinoso, non? Entre eles, as dificultades para planificar este desenvolvemento e non sometelo aos vaivens ou aos intereses desa burguesía voraz, non? Aí podese ver perfectamente como a cidade vai medrando cara ao leste, a partir dese núcleo original do centro histórico vigués, fortificado inicialmente, e como vai medrando tamén cara ao mar, non? Neste plano da cidade de Vigo de 1910, aínda se ve todo o que é a praia do Areal, esa inmensa praia do Areal que chega prácticamente ata Sabas da Guía, non? E todo ese espazo vai ser o espazo de crecemento da cidade e vai ser o espazo que será ocupado por construcións, por edificios promovidos por esa burguesía viguesa que podemos decir que boicotea todos os intentos que se fixeron tanto a finais do XIX como nos principios do XX por ordenar o crecemento da cidade e como consecuencia de todo isto, e sobre todo tamén do que acontece despois no franquismo, temos esta cidade caótica, esta cidade policéntrica, non? Esta cidade co desorden urbanístico que Vigo construído ao longo dos tempos, non? O primeiro obxectivo desa burguesía, eses edificios que vimos antes, corresponden a esa primeira zona de expansión da cidade
no que hoxe é a zona de Policarpo Sanz ou a zona de García Barbón ou a zona do Areal. Este é outro dos proxectos que se fan neste momento para ordenar o crecemento de Vigo, pero como case todos non tiveron resultado, este é o Vigo xa dos anos 20, o Vigo que vive Paz Andrade na súa etapa de director do Galicia, un Vigo que, en algúns artigos, varios xornalistas caracterizan como unha cidade con moitísimo vigor, con moitísimo músculo industrial, moitísimo músculo comercial, pero con pouca alma, digamos, con pouca vida espiritual. Hai un artigo neste sentido extraordinario de Roberto Blanco Torres, publicado na revista Nós, que retrata perfectamente esta dualidade de Vigo, este conflicto de Vigo. Esta é unha imaxe aérea onde se ve xa esa expansión que se está producindo, a imaxe corresponde aos anos 20, contra o leste e contra o mar, porque aquí xogaron tamén outros intereses que eran os da burguesía, tamén, de novo, que pulaba por un porto que cumprise a triple función de porto comercial, de porto de transatlánticos e tamén de porto pesqueiro, e cada un tiraba para o seu lado e, ao final, como dixen antes, conseguiron boicotear todos os intentos de ordenar ese crecemento porque entendían que ia contra os seus intereses. Outra das grandes reivindicacións, como dicía antes Manolo Rivas, desta época, ademais do porto, foi o ferrocarril. O ferrocarril motivou, como dixo el, un episodio negro na biografía de Paz Andrade, que foi esa detención e o seu encarceramento por negarse a pagar a multa, por publicar un artigo que defendía a conexión ferroviaria de Vigo con Francia, ideas nas que coincidía con outro galego chamado Eloi Luís André, que durante todos estes anos promoveu ideas moi avanzadas a respecto das infraestructuras e das conexións que debía ter o Porto de Vigo como grande porto do Atlántico. Esta era unha idea, realmente un leitmotiv desta intelectualidade, tamén da burguesía viguesa, de convertir a Vigo na grande cidade do Atlántico, unha cidade cun gran porto, unha cidade ben conectada por estrada e por ferrocarril con Madrid, pero esa idea eu creo que estaba superada, amplamente superada, con este espírito visionario por Paz Andrade e tamén por Eloi Luís André, que nunha publicación, xa o fixo antes en multitude de conferencias, pero nunha publicación do ano 31, propón nada menos que isto, a conexión deste gran porto, desta grande cidade, con Francia, polo Cantábrico, a conexión dese grande porto e desta grande cidade con Barcelona, a conexión con Valencia a través de Madrid e a conexión con Sevilla, con Algeciras a través de Porto con ramal a Lisboa. Isto propónse a principios dos anos 30 e algo no que coincide, polo menos en parte, é que supera esa concepción, esa visión só, ese interés só por esa concepción centralizada de España e da Península Ibérica. Isto segue sendo unha utopía hoxe, mesmo, como decía Manolo, pois está moi lonxe de conseguirse esa necesaria conexión co centro e, polo tanto, eu creo que o plano xa se define por si só.